Partido Popular, a maioría absoluta que ten no Senado, xa debeu, creo que non sei se reprobar a 5 ministros o ministro de Transportes, creo que a terceira vez. Nos nesa votación estivémonos. O debate estaba xirando alrededor do accidente de Andalucía, no que a nosa intervención o que deixou claro foi que hai que recoñecer os feitos, depurar calquer responsabilidade que houvese, técnica ou política. Evidentemente, caia quen caia, hai que saber o que pasou, non como en Angrois, que non se soubo, e en Angrois acaba sendo o maquinista o chivo expiatorio dunha decisión que se tomou de que non estivese funcionando operativo o freno automático, e iso derivou nun accidente gravísimo onde as víctimas foron unha e outra vez maltratadas. A partir de aí tamén se debatía, e nunha comparecencia anterior a ese pleno do que ti dis, sobre o problema que hai en Rodalíes. Nos o que evidenciamos na intervención nesa comparecencia do ministro foi que as cercanías en Galiza non teñen deficiencias, porque as cercanías en Galiza non existen, e que o que temos é que poñelas en marcha inmediatamente. Respetamos, evidentemente, que a sociedade catalana está poñendo de manifesto todos os problemas que hai co funcionamento de cercanías, pero que o BNG o que reclama para Galiza é un servizo de cercanías. A partir de aí, no seguinte pleno, prodúcese esa moción do Partido Popular na que piden a dimisión do ministro, o cese do ministro, como consecuencia do accidente de Adánuz e como consecuencia dos fallos de Rodalíes. Ninguna desas circunstancias está en Galiza, evidentemente. Por eso nos abstivemos. Igual que nos temos abstido outras veces que se someteron cuestións deste tipo. A política é algo moi serio. O goberno hai que exixirlle responsabilidade e hai que exixirlle que cumpra os compromisos, no noso caso concreto, que ten con Galiza. Pero, desde logo, o BNG o que non quere é trasladarlle á sociedade que as institucións sirven para montar ese tipo de circos nos que o Partido Popular está convertindo o Senado.